aula no colegio. pregunta tampouco é tan complicada. Ademais, teño que
Antón e non foi ao revés? Porque Antón na terceira pregunta puxo esta non a sei, que o seu fillo puxo eu tampouco. Conécese vostede? Ademais, sabe que fixamos? Había unha pregunta que dicía coñece vostede algunha comunidade autónoma e sabe que respondeu o seu fillo? Quere que lle diga? El respondeu coñezo, só contestou coñezo. Ai, que vergoña! Que ridículo de grande me estás facendo pasar. Tens que fixarte mal. Bueno, xa pasou todo, sigo preguntando. A ver, ti, Izan, dime que é un polígono. Pois creo que é un nome que ten moitas mulleres. Se ten 5, chamase pentágono. Se ten 6, hexágono. Chamase polígono. Da igual que teña 3 ou 4 ou 6. Chamase polígono elíptico. Eu preguntei xa que eran polígonos. Ah, xa sei. É un policía moi grande. Sí, xa sei, morreu de anxinas. Bueno, non sei se rir ou chorar. A ver logo, algo máis fácil, tamén de religión. Ti, Lidia, ti sabes que Deus está en todas partes. Dime logo cantos deuses hai. Pois hai 3. Un na terra, un no ceo e outro no mar. Pero como vai haber 3 deuses? Cale, anda, cale. Tiñas que haber dito que hai un. Si, dixen que había 3 e pareceron de pouco. Estou segura de que Sheila, que sempre está moi atenta na clase, vai saber responder esta pregunta correctamente. Dime o nome de 2 animais polares. Esta sí que é fácil. A osa maior e a osa menor. A ver, Sheila, debe de ser que estás nervosa para fallar esta pregunta tan fácil. Eu sei que tú eres unha das mellores alumnas da clase, traballadora e inteligente. Puse formular unha pregunta ainda máis fácil que a anterior, que seguro que non a fallas. Dime que é un paso de cebra. Esta seña, un paso de cebra é un sitio por onde pasan as cebras. A ver, ti Álvaro, a ti danches e moi ben as matemáticas. Imos falar de símbolos matemáticos. ¡Símbolos! Non se di símbolos, dice símbolos, símbolos. A ver, Álvaro, dime que significa este símbolo. Pois, Significa responde. Non, tens que responder ti. A ver, significa respira. Eu son o que case non respira. Significa resta. E este que significa? ai, se sei, non Que hai que rezar? Sí, ti vas ter que rezar moito para poder aprobar. Esta é unha das formas. se a miña boca non me se sirve, actívase o reto. Que troco? Séntate, anda. A ver, que saia Daniela, que
A lo mejor vuestra profesora nos ha explicado que el Quijote es un libro muy importante de la antigüedad española. Es que claro, hay que explicar bien. Mira, los tíos que están llegando a la hora de jubilarse ya tienen añitos y hay que dejar paso a las nuevas generaciones. Precisamente traigo aquí el papel por si se quiere acoger a la fundación antigua. Ya sabe que la puede hacer y desde luego yo os la aconsejo. Ah, por cierto, niños, el famoso libro que estamos hablando, El Quijote, lo escribió la gran Rosalía de Castro. Sí, traigo su papel, onde hai que firmar. Eu vou a miña casa a descansar. Que